Bueno, vamos a empezar con las noticias 12, ¿vale? Nada, vamos con violencia xénero. Podría non haber feito o capítulo, pero bueno, sacas tú os faceros, estaban na casa e así, e apetecía facer. Porque realmente foi o luns ou o martes que eu fixo. Por lo tanto, pues tamén así como pensar. Vale, repunte de violencia machista e as insuficientes medidas de protección. Bueno, pues que hai un repunte de violencia por parte de la violencia pura masculina é evidente, vale? Xa non é cousa pois de que o problema é precisamente ese, vale? É a medida pois que se vai desmascarando, vale? Este machismo que hai, como se dice? Bueno, este machismo, vale? Que hai generalizado por esta sociedade, vale? Que en vez pois, de recoñecer os seus erros, non? Como se dice? De construirse, vale? Que ven sendo pois, asumir os seus erros, aprender deles, cambiar, pois é todo o contrario, vale? Asumir pois, que se está facendo toda esta violencia, que se está asumindo esta violencia contra as mulleres, e en vez pois, de tomar cartas no asunto, o que fai é seguir avanzando, vale? Seguir sendo cada vez máis violento. Por tanto, a hora de desenmascarar, vale? Este machismo que hai, pois tal, o que ven facendo é exercer máis violencia, vale? Os datos están aí para velos, podemos ver como hubo tres mortes, tres asesinatos, tres feminicidios en un solo día, como equivalente de eso, pues podemos ver que esto se ve representado en las calles, ¿vale? Se ve representado, no solo se ve avalado precisamente por este tipo también de... Hay un creador de contenido que está basándose en estudios, está basándose en pruebas que nos din, pues que incluso durante o propio mundial hai un repunte de un 120% de chamadas, de denuncias de violencia de xénero, vale? O sea que pues este tipo de eventos que fomentan sobre todo este salvaje interior, vale? Que ten dentro o home, vale, do que non se quere desprender, non quere adquirir unha cultura, non quere formar unha civilización, o que quere é seguir exercendo e vivindo como un salvase, exercer todo este tipo de violencia contra a muller a través da forza, vale, a través de seguir exercendo, pois, o sea, de demostrarse pois como animal máis forte, vale, como dominar todo mediante a violencia. De feito, o que ven sendo o fascismo como tal nace tamén pois o sea, como un método heredado de este machismo, vale? Esta soberanía masculina, esta soberanía non era, vale? Pero era, bueno, como que o masculino sempre mala, vale? Entón, o fascismo tamén é o máis profundo ser salvaxe que ten dentro do home, vale? Que destrue toda a civilización que xa estaba construída, vale? Podemos miralo, pois, no que está facendo Donald Trump, de como dá absolutamente igual todo o que fagan, vale? O único que importa, pois, é intentar vender ese discurso seu, vale? O caso dunha xente que violou durante anos a numerosas mulleres pon en entredito a policía escocesa, Alan Greer, que se suicidou tras ser descoberto. Levaba un modo de vida que non detectaba, sendo por riba de cobarde, vale? Porque sabía que estaba facendo mal, foi no momento no que o pillaron, vale? Pero ele seguiu exercendo esa violencia contra as mulleres. Por tanto, o machismo tamén é cobarde, vale? A pesar de mostrarse pois tan enaltecido, vale? Contra as figuras femeninas, despois, unha vez se descubre pois todo este entramado que por detrás, vale, para seguir exercendo toda esta violencia masculina, pois o que fai é precisamente mentir, ocultalo todo, vale? Obviamente, pois non asumir as consecuencias. Por tanto, é cobarde tamén, vale? Porque si se cree valente, vale, para exercer toda esa violencia contra as mulleres, pero non a hora de ter que asumir, vale? Que está facendo o que está facendo. Por tanto, pois, de aí que tamén custe tanto, vale? Porque ao final custe tanto, como se di, pois de aí precisamente que veña todo este mito das denuncias falsas, vale? Porque precisamente un home cando descoberto di pois que non foi,
que la está mintindo, etcétera, etcétera, vale? Porque obviamente é moi cobarde, se atreve pois a exercer a violencia contra a muller, contra a súa parella, contra a muller coa que exerce a violencia, pero non se atreve a recoñecelo públicamente, vale? Por lo tanto, sigue sendo de cobardes. De feito, podemos ver, pois, nunha vez se desenmascara, pois sempre se intenta volver a ocultar, sempre nunca vai a recoñecer, vale? Esta violencia que está exercendo. Neste caso, pois, este home violou, vale? A esta muller. O sea, violou a moitísimas mulleres, o ser descuberto agora de ter que asumir as consecuencias dos seus actos desa violencia que se xerou, que sabía que estaba facendo mal, pois obviamente se suicida, vale? Non se suicida polos actos cometidos, se suicida pola opinión que tenga a xente del a hora de cometer estos actos, vale? Por lo tanto, parece que máis que un traballo de autocrítica, un traballo de coñecernos a nós, de mellorar como persoas, de cada vez ser mellor persoas nós, cada un con nós, parece que se trata simplemente da opinión que teñen os demais, vale? Mentras sexa posible que os demais teñen unha opinión de nós que non se vaya, pois que non sexa unha, sabes, que obviamente nos deixe como que son, o sea, os deixe como que son, como violadores, como maltratadores, como casi prácticamente salvajes, vale? Que o que fan é destruir a sociedade que se está construindo. Pois aí é cando nos socorran, vale? Cando se miran reflexados nos ollos dos demais, non cando eles están cometendo os actos, non, hasta que os collen, vale? Por tanto, pois aí é cando se miran reflexados os seus actos no que se está dicindo aos ser descubertos, pois obviamente aí é cando reculan, cando minten, cando ocultan a verdade ou neste tipo de casos se suicida o tipo, vale? Por lo tanto, non hai nada máis cobarde que se suicide antes de cometer ese tipo de cousas contra as víctimas, vale? Acumula máis de 150 detencións por agresións sexuais, robos, violencia de xénero e se escondeu nunha finca protegida por familiares, detido en Villanova da Serena, un agresor peligroso tras fugarse da cárcel. Bueno, dicía que carallo fai este tipo libre, non? Despois de acumular todas as detencións. Despois de acumular todas as detencións, un solo tipo, ainda habrá que, o sea, a familia protexendo, defendendo. Ao final, todo eso. Detido un home en Palma por poseer máis de 2.500 archivos de pederastia, intercambiar material de agresión sexual a menores en calquer parte do mundo que había descargado durante chegando a almacenar as 230 sigas. Esto tamén do peorciño que hai, vale? Se trata precisamente de eso, de facer todo isto a escondidas, de avalarse e protegerse entre eles, vale? Unha das cousas máis salvaxes que podemos saber da pornografía infantil é precisamente que para que exista ten que haber nenos, vale? Menores de edad sendo violados. Por lo tanto, os adultos que viven neste mundo, uns adultos responsables que deberían ser, vale? Teñen que ser conscientes de que no momento no que descubren ese tipo de archivos, pois que é unha salvajada, vale? Precisamente para proteger as futuras generacións que ven, vale? Pois en vez de eso, o que fan é seguir propagando e seguir fomentando que este tipo de contidos se siga difundindo. Por lo tanto, podemos ver como este tipo de contidos non forma parte da violencia cultural femenina, sino que forma parte é propio do xénero masculino, vale? Ou esa violación de menores, vale? Esa creación de contido de menores, vale? De violación de menores, por suposto, de disfrutar e querer, pois, masturbarse con eso, non? O sea, que isto presenta unha das cousas máis graves que hai como persoa, vale? Porque non só estás consumindo ese tipo de contidos, senón que non se crea nada, vale? Senón que detrás, pois, ten que haber unha relación ao menor, detrás ten que haber, pois, todo tipo de actos que obviamente solo din de mal, vale? De estas cousas. Moita xente pois dirá, non, que ao final tío de decir, pois estamos falando de algo de xénero, estás metendo a min tamén
no mesmo cuadro, pero que ao final é así, vale? E ao final non é o xénero femenino o que está exercendo esta violencia. O único común denominador é precisamente o xénero, vale? En todo isto, en toda esta violencia que hai contra a violencia sexual, vale? Detido en Salamanca por 2 violaciones a súa exparella, a quen había amenazado cunha pistola. O sea, que é o peor de todo, vale? Isto é o peor de todo. Non sei se tiña denuncias previas, pero tendo denuncias previas, o que hai que pensar é precisamente que cando coñecemos ou cando se sabe que pode haber indicios de que pode chegar a pasar todo isto por o tipo de persoa que é o que está exercendo a violencia, hai que empezar a pensar en que as denuncias teñen que proteger as víctimas, vale? No momento no que se ponga a denuncia, o que está buscando a víctima non é sinalar, vale? Non é sinalar como tal, senón que o que está buscando é protección, vale? Porque senón unha víctima non acude a poñer unha denuncia falsa, vale? Para fastidiar a vida os homens, como ven moitos por aí, vale? E se os hai, pois son casos aislados. O que non son casos aislados é toda a violencia que sufren as mulleres, todas esas violacións que sufren elas, vale? As que son víctimas. Vale, a Fiscalía Suiza acusa ao político conservador Patrick Frey de múltiples violacións e agresións sexuais a súa parella e a filla dela, poñendo as víctimas en grave peligro de morte con sedantes. Aparece en varias grabacións que fixo o mismo. Pois aquí entra despois de esa violencia masculina, vale, propia do xénero, xa esa violencia masculina propia do xénero que se exerce a través do poder, vale? Buscar unha figura de poder, buscar ter unha posición de poder para ter controlada a víctima, vale? Para someter a víctima mediante extorsión, o sea, moitas veces económica, por posición, por medo de perder traballo, etc. Mais é cómplices, todo o sistema patriarcal que encubre para evitar ser cuestionado e perpetuarse. Sabes que en moitos países violentar os fillos, sobre todo sexualmente, é o método máis eficaz do mal pai hipócrita para obter a súa custodia. Sí, isto se chama, bueno, non sei se é vicaria, vale? Pero se trata de cando un pai pois non está de acordo con ou quere vengarse e facerlle dano a nai a través dos fillos, vale? Moitas veces, pois, para obter a súa custodia, o sea, non pode ser máis vergonzoso. As nais Protmag ha convocado unha concepción silenciosa en Madrid reclamando protección efectiva e o compromiso de todas as institucións tras os 3 últimos asesinatos machistas en 24 horas. Lástima que nada de esto se dará. O de suyo, mujeres han sido asesinadas. Mujeres han sido asesinadas. Vale, vamos a ver el vídeo. Podemos ver a manifestación, vale? Como, pois, obviamente o que están facendo é denunciar todas estas agresións que simplemente o que mostra, pois, son vacíos, vale? No sistema de xustiza e na protección das mulleres. Hai un caso moi grave que o que nos está a dicir, pois, é precisamente como as mulleres están sendo asesinadas e parece, pois, que non son capaces de, non queren tampouco modificar o sistema, vale? Precisamente para protexelas, moitas veces cuestionando a súa o seu testimonio, vale? Por lo tanto, como estas, moitas facían falta, vale? Tivo sorte de contalo a súa tutora, que esta e o colexio actuasen en lugar da súa nai.
ou podría ser que se houberan visto envoltas na tela da araña. Aquí explica moi ben Laboratoria Red e que o pai tivera a custodia e a nai alonsamento da filla. Este libro é a historia e o presente dunha loita que comeza o día en que a túa vida estalla en mil pedazos. A das túas criaturas xa o había feito antes, pero a túa implosiona no momento no que tomas conciencia o día en que túas fillas, fillos, filles te revelen que o seu pai as toca aí debaixo ou que os médicos te explican a orixen desa vasinitis permanente. As señales previas que non habías podido interpretar se conectan e xa non hai marcha atrás. Nosas nais calaron, as nais das nosas nais tiveron que tamén o fixeron, nos non. Ao principio casi automatismo. Ahora que hemos aprendido a decir non a violencia sobre os nosos corpos, como íbamos a consentila sobre as nosas fillas? Consultamos con profesionais nos documentados, investigamos e cando constatamos que o que nos contan nosas criaturas ten altas cotas de verosimilitude, denunciamos e nos adentramos nun inferno aínda maior. Pronto comprenderemos que non nos enfrentamos solo ao agresor das nosas fillas. O seu pai non é só o seu pai, é o pai, a encarnación de pater familias, a figura sostén de todo un orden social dun sistema judicial que protexe a toda costa, para que o mandato social e o de xénero de protección das filles acaba donde fai aparición de pater familia, pero o certo é que a nosa condición do deber de protección non responde exclusivamente a un mandato externo e non se agota tampouco límites impostos, así cando a violencia institucional se descarga sobre nosotras temos que elixir e eliximos seguir adiante, eliximos non calar, nos convertiremos en nais protector. Bueno, creo que é un libro moi interesante, un libro que presenta, vale, unha educación, unha realidade, o tedes para descargar gratis, o sea, ao final isto está financiado tamén pola Unión Europea e varias fundacións, e o que nos fai isto simplemente é culturizarnos, vale? Mostrarnos unha realidade que o que vai facer é que interpretemos pois a realidade das mulleres de outra forma, vale? Porque ao final, como nos din aquí, non é cousa solo delas, vale? De que este pasando nesta xeración, senón de que levan calando moitísimas xeracións, vale? E de que obviamente pois xa non se pode conseguir. Non son mortas, son asesinadas. Concentracións en Málaga contra os feminicidios na capital e en Antequera, en donde se concentraron 4.000 persoas, 5 mulleres han sido asesinadas na provincia de apenas 20 días, Condenado por agredir sexualmente durante anos, incluindo violacións a súa filla menor de edad. As agresións comezaron cando a nena tiña 7 anos, a víctima ten secuelas psicológicas. Non vai a ter, vale? Aparte, isto é o problema. El, ao final, a violación de menores está penado con hasta 12 anos de cárcel, que é ínfima, para poder fastidiarlle a vida a esa nena durante toda a vida, vale? Polo tanto, o sea, ao longo da súa vida. Polo tanto, o máis importante de todo é darnos conta de que a educación, a formación neste tipo de contidos salva vidas, vale? Canto máis se visibilicen estas cousas, canto máis se visibilice, vale, que os homes que rodean o noso entorno, cos que convivimos, vale, no supermercado, cos que convivimos no gimnasio, cos que convivimos en calquer lado público que vamos, vale? Moitos deles exerceron, a gran maioría exerceron e exercen moitos deles tamén violencia contra as súas parellas, vale? Por moito pois que estas blanqueen esta posición, etcétera, etcétera, vale? Isto é algo que hai que asumir, isto é algo co que temos que loitar, vale? Por lo tanto, a próxima vez que se escoite, vale, esa violencia sexual dirixida hacia o corpo das mulleres, esa violencia sexual dirixida hacia as mulleres en general, esa violencia dirixida hacia as mulleres, vale, por defender o que defenden, por ser como son, pois simplemente recordar que probablemente o que está exercendo esa violencia sea un deses homes que xenerou ou que xenera ou que vai a xenerar violencia contra unha muller, vale? Por lo tanto, se trata tamén de estar formados de non como se dice, de non ensalzar ese tipo de comentarios tampouco, senón que pouco a pouco ir demostrando á sociedade, vale, de ir normalizando, desnormalizar este tipo de comentarios, este tipo de actitudes, vale, que o único que fan pois é deixar seguir como se dice, este legado de violencia masculina, vale?
Por lo tanto, se trata de ir eliminando pouco a pouco, se trata de paulatinamente pois ir dando a entender que este contido, esta serie de comentarios, esta serie de violencia xenerada hacia a muller non é ben recollida na sociedade, vale? O problema ven sendo pois cando se normaliza ou, como denuncian moitas, cando non é unha línea roja exercer violencia contra a muller e normalizar, vale, esta violencia contra elas, vale? Porque ao final de aí de normalizar a violencia contra elas ao final normalizar pois o maltrato, pois non hai nada, vale? Pero non é de sorprender pois que dun país maltratador, dun país dunha sociedade maltratadora, unha sociedade inculta e ignorante que non fai caso a educación, que non se cerne sobre a educación, que se cerne sobre a violencia, que intenten impoñer a violencia por todos os métodos, vale? Utilizar a violencia, non a educación, non o tal, pois iso é o que ten como resultado, vale? Mentras non aceptemos que o problema aquí é a violencia, pois obviamente non habrá caso. As chamadas ao 016, o número de atención de violencia machista creceron un 120% nas horas posteriores a que España ganara o Mundial. E que isto é unha realidade, vale? Isto non é algo que se este inventando, vale? Que estamos a falar un 120% quere decir que o número que había de chamadas ao 016 se duplicou, vale? Por lo tanto, a realidade sigue sendo esta. Mentras tanto, mentras algúns pois gritan e pensan que ao final seguir favorecendo, seguir dándolle prioridade a este tipo de eventos en vez de seguir priorizando as prioridades verdadeiras, vale, da propia sociedade, e aí é cando empezaremos pois a eliminar esta violencia, vale? Porque antes que un mundial no mundo no que estamos a vivir hai que facer outras moitas cousas, vale? Moito menos pois este escándalo que se montou todo isto, vale? Sinceramente, a min dame vergonza. Pa min é que ao final sí que merece este tipo de premios, vale? Porque ao final este tipo de torneos non representa, vale, o que ven sendo os mellores valores da sociedade. O que representa simplemente pois é un mundo que vive totalmente aislado da realidade do planeta, vale, das persoas máis desfavorecidas, e precisamente por eso é tan noxento, vale? O que non é normal pois é que como todo, vale, a violencia masculina e a violencia cultural masculina acabou sometendo, vale, pois ese gusto que ten el ou esa afición que ten el, vale, precisamente porque é un templo da violencia masculina, vale, do masculino, o fútbol, pois acabar sometendo a toda a sociedade a eso, vale, incluído pois as tal. Isto simplemente ven heredado do patriarcado. Que pasa? Que obviamente pois agora non se quere dar pois toda esta importancia, non se quere dar pois todo este, non se quere asumir e darlle toda a responsabilidade do fútbol ao home, pois porque a muller está empezando a ocupar esos espacios que antes eran solo de homes, vale? Aínda que quede pois tantísimo por igualalo, pero é que a intención tamén é darnos conta de cales foron os errores como se dice, solucionalos polo camiño, vale? A retirada dunha denuncia ou unha orden de protección non sempre é a decisión libre, nin supón o fin do peligro. María, víctima de feminicidio en Antequera, acudiu ao xulgado baixo o control e as amenazas do seu agresor. Creo que isto xa o comentamos, ou polo menos a ir a un artículo sobre todo isto, que o que facía era precisamente eso, vale? Evidenciar unha realidade moi dura, vale? De como pois unha muller cando vai a denunciar o que fai é buscar axuda, vale? Na lei, buscar axuda nas institucións, buscar axuda na policía, e ao final esta foi tan eficaz a hora de tomar en serio a súa denuncia, a hora de protexer a esta víctima, que o propio agresor tomou o control deste dereito que tiña a víctima, vale, para precisamente quitar a denuncia. O que non pode ser, pois é precisamente eso, vale, no momento o que se trata, o que propusemos e presentamos dende o canal, foi precisamente todo o contrario, vale, o que propusemos dende o canal foi precisamente que unha denuncia, a partir dunha denuncia, empece a importar, vale, a partir dunha denuncia se empece un protocolo no que o sospeitoso empeza a ser sospeitoso, vale?
hai que empezar a vigilalo, hai que empezar a controlalo, porque obviamente vemos o tipo de control que poden chegar a exercer contra as mulleres e sometelas, vale, a unha vida, porque antes de morrer esta muller o que viviu foi un inferno, vale, un inferno no que estaba sometido o seu agresor, o que nas institucións non encontraba unha solución, unha forma de escapar desta vida, deste sometemento deste home, vale, a pesar de que a lei pois a protexera, e ao final, pois por esas rendizas, pois esta muller viviu un inferno, se mirou totalmente soa contra o seu maltratador e ao final acabou matándoa, vale? Incluso acabou obligándoa a retirar pois esa denuncia, acabou obligándoa e acabou matándoa igual, vale? Por lo tanto, unha denuncia ten que cambiar as cousas, vale? Unha denuncia ten que ser importante, unha denuncia ten que poñer no foco o agresor, vale? E nunca a víctima nin a súa cuestión, e por suposto, pois non pode ser algo arbitrario, vale? Non pode ser, bueno, pois unha denuncia máis, que tal xa tomaremos en conta, pois dentro dun tempo, e mentras tanto, pois esta muller ten que convivir con todo isto, e o home pois queda libre por aí, pois para poder seguir exercendo toda esa violencia, vale, hasta o punto de obligala a retirar esa denuncia. Por lo tanto, podemos mirar como dunha simple denuncia, modificando, vale, a importancia que se lle está dando o que a muller está denunciando, pode cambiar as tornas, pode salvar vidas, vale? E precisamente ese foi pois a presentación, vale, donde o que derivou pois daquela reflexión vale, de poñer unha marca, de empezar a sinalar as persoas que exercen toda esta violencia, e hasta aí. Un mes despois do terremoto en Venezuela, pide reforzar a axuda das mulleres e as nenas. Un mes despois do terremoto en Venezuela, o norte de Venezuela, a directora regional para América Latina e o Caribe do Fondo da Poboación das Nacións Unidas, Paula Narváez, sinalou que miles de mulleres e nenas seguen enfrentando graves dificultades para acceder a servicios esenciais de saúde e protección. Os sismos deixaron máis de 5.000 mortos e máis de 23.000 persoas desplazadas. Tras visitar as zonas máis afectadas, incluindo o estado da Guaira, Narváez destacou a resiliencia das comunidades, pero alertou de que os danos nos hospitais, a falta de medicamentos e as interrupcións nos servicios básicos dificultan a atención sanitaria, especialmente a saúde sexual e reproductiva e a atención de emerxencias obstétricas. Terremotos puxeron de manifesto e agravaron as desigualdades existentes no que respecta ao acceso á asistencia sanitaria e a seguridade. Guterres pide frenar os ataques contra buques comerciais no Mar Rojo. O secretario xeneral da ONU expresou este vernes a súa profunda alarma pola reanudación dos ataques hutíes contra buques comerciais que transitan por o Mar Rojo, e advertiu que sobre as consecuencias para a rexión, según informou a súa portavoz Stefan Dujarric no seu encontro coa prensa. Os ataques contra buques mercantes reivindicados por os hutíes corren o risgo de agravar aínda máis as tensións regionais e de ampliar o actual ciclo de escalada, co risco de arrastrar a Yemen aún máis profundamente o conflito regional. Os incendios forestais aumentan un 57% en Europa en solo 4 anos. As mulleres huyen dos drons de día e a violencia sexual de noite en Sudán. Vale, o tema dos incendios aumentan polo cambio climático, vale, porque non se están adaptando, non se está adaptando á realidade climática e non se están tomando medidas para paliala, polo tanto, a consecuencia ven sendo pois máis incendios, máis graves e cada vez pois máis peores, vale? As mulleres fuxen dos drons de día e a violencia sexual de noite en Sudán. Na cidade de Obeid, no centro de Sudán, buscar auga se ha convertido nunha cuestión de supervivencia para mulleres e nenas. Así o denunciou a directora regional de ONU Mulleres para África Oriental e Meridional, Ana Mutabati, na roda de prensa. ONU Mulleres recibiu testemunhos de mulleres e nenas de Obeid que indican que debido aos ataques contra os dirixidos contra fontes de auga e puntos de distribución durante as horas diurnas, as mulleres e as nenas se ven obligadas a esperar hasta que anoitezca para ir a buscar auga, coa idea de que a oscuridade lles ofrece protección frente aos ataques aéreos. Estas mulleres e nenas han sido víctimas do acoso, han sido violadas e han sido sometidas a outras formas de violencia sexual. Todo elo mentras intentaba acceder á auga, unha das necesidades máis fundamentais da vida,
en materia de dereitos humanos. Pois, como sempre, vale? Como sempre, xa non só as mulleres teñen que soportar o mesmo, vale? Que a mesma violencia pois que reciben os homes no que ven sendo unha guerra, vale? Nun xenocidio que se está levando a cabo en Sudán, senón que pa colmo son víctimas de violencia sexual, vale? Son víctimas de todo tipo de violencias, porque al final son as sometidas, vale? As que, bueno, acaban sufrindo pois as consecuencias desta violencia masculina que non se dá erradicado. Vale, vamos cos vídeos de Spanish. Siempre cambio climático, ha habido ciclos, nosotros tendremos que poner medidas para paliarlo, pero no pueden seguir contra la evidencia científica única y exclusivamente porque siempre tienen ustedes detrás en su cabeza que se llama comunismo. Hay quien asegura que la presidenta de la Comunidad de Madrid no es el lápiz más afilado del estuche. Sin embargo, su estrategia ante los terribles incendios forestales que están arrasando su comunidad es compleja y muy beneficiosa para sus propios intereses. Primero, recorta en extinción de incendios para poder bajar impuestos a los multimillonarios y contratar a amigos y toreros. Luego deja los servicios básicos bajo mínimos, como por ejemplo a los bomberos forestales que llevan meses en huelga. Que no tenemos vehículos, no tenemos camiones, no tenemos herramientas. Y luego pide que el gobierno le saque las castañas del fuego enviando a la UME, con el dinero de todos los españoles, y se va de vacaciones, jugada maestra. Es la táctica habitual de la extrema derecha, precarizar lo público y, cuando todo estalla, responsabilizar a otros. Y el caso es que funciona, al menos de cara a las elecciones. Lo malo es que el resultado es lo que estás viendo en pantalla. Lo mismo sucedió en el que ya es el segundo peor incendio de la historia de España, originado por cosechadoras que salieron a trabajar a pesar de que estaba prohibido. Y lo hicieron porque algunos cargos públicos, que niegan la existencia misma del cambio climático, azuzaron a los agricultores para que salieran a trabajar con riesgo extremo de incendios. Sí, aunque parezca mentira, poner en cargos públicos de gran responsabilidad a negacionistas e irresponsables puede salir muy caro, y lo estamos viendo. Por eso necesitamos de forma urgente una estrategia estatal de prevención de incendios forestales con inversión suficiente, coordinación entre comunidades y empleo público estable. Si tú también lo crees, firma nuestra campaña y organízate para luchar por lo que es justo y necesario. Pois eso, vale, non é o lápiz máis afilado do estuche. Por que? Bueno, pois porque precisamente o que defenden eles son os valores da industria, vale? Esos valores do sistema económico, do capitalismo, que o que fai é xenerar, vale? Producir sen ter en conta pois todo o que está destruindo polo camiño, vale? Por lo tanto, pois ao final o planeta está pagando todo isto, vale? Eles queren achacalo precisamente a, bueno, eles queren achacalo a que é algo pois que transitorio, que isto ten que ser así e non queren botarlle a culpa pois a todas estas emisións, vale? Os datos científicos, obviamente, o que avalan é precisamente que son os gases de efecto invernadeiro pois os que xeneran que aumenten as temperaturas, os que están facendo pois que se desconsele os polos, vale? Os que están facendo pois que obviamente haya un cambio climático como tal, vale? Porque obviamente nós, ao aumentar a temperatura do planeta en xeral, pois o que facemos é precisamente eso, vale? Cambiar o clima. Este clima, obviamente, o que hai que facer é adaptar o sistema económico para que non cambie o clima en vez de buscar agora pois paliativos, vale? Porque os paliativos que vamos a ver agora, pois o único que van a afectar, o que vai a pasar, pois é que xa estamos nun punto de non retorno, vale? Pero que obviamente cales son as medidas que queren que tomemos para intentar soportar pois cada vez veráns máis cálidos, cada vez récords de temperaturas. Cale os paliativos, as medidas que hai que tomar para afrontar o cambio climático, para afrontar a calor, para afrontar o frío, para afrontar, pois, por exemplo, danas, vale? Por así decirlo. O que nos queda claro, vale, é que esta xente non está capacitada para ter a responsabilidade de estar ao mando neste momento, vale? Neste momento da historia, porque é precisamente todo o contrario. Podemos ver como con eles todo vai a seguir igual e cada vez vai a ir a peor, vale? Porque eles non están para gobernar e intentar eliminar a violencia, senón que o único que están a facer é intentar xenerar cartos, gañar eles cada vez máis cartos, vale? Utilizando as institucións
utilizando a corrupción, vale, dos propios postos de representación públicos en vez de exercer o cargo deses postos públicos, vale, porque o único que fan é intentar generar economía para eles, vale, pero os que xa teñen economía, os demais pois que lle fastidien, e obviamente isto pois ten unha serie de consecuencias que son as que estamos a seguinte vídeo. Making more money Venezuela now than they've ever made before, and we're making a lot too, and I think we're entitled to that. Para quien no entienda del todo estas declaraciones del presidente pedófilo y genocida de Estados Unidos, se lo vamos a traducir. Estados Unidos ha robado más de 13.000 millones de dólares de Venezuela tras secuestrar a su presidente y ha puesto como virrey del nuevo territorio conquistado a su secretario de Energía, tan sencillo como aterrador. Chris Wright, I said, who the hell is that? Turned out to be this guy right over here, and he's turned out to be incredible. He's running Venezuela more than anybody has ever run before, I think we can say, Chris, right? He's doing a great job, so we appreciate it. Thank you. Sí, el capitalismo terminal ha convertido el mundo en un manicomio aterrador, hasta el punto de que hemos normalizado que el presidente de Estados Unidos invada un país, secuestre al presidente y salga públicamente a decir orgulloso que se está haciendo de oro robando sus recursos. Caretas fuera, colapso dentro. Bueno, pois o único que cambia entre o que levamos a dicindo todo este tempo e estas declaracións é precisamente que ahora hai declaracións oficiais, vale? Antes simplemente eran conjeturas que obviamente iban acertadas. O golpe de estado en Venezuela foi única exclusivamente para tomar o control do petróleo, vale? Un petróleo pois que obviamente Estados Unidos non acepta que pertenca a outro país, vale? O que quere que sea deles. Obviamente están levando a cabo pois un orden mundial, un novo orden mundial que obviamente pon en peligro pois todo, vale? E mentras tanto pois avalamos todos e cada un destes dos seus actos e do que ele intenta levar a cabo por detrás, vale? Non nos olvidemos de quen estamos a falar, vale? E de que cada acto pois cada acto ten as súas consecuencias, vale? El simplemente non dá puntadas en fío, por así decirlo. El se non leva nada polo camiño, se non hai como se di, algún interés para el, pois obviamente non vai a facer nada, vale? E obviamente o de Irán, non nos olvidemos que sí, que obviamente foi pois para distraer a atención, pero con outro objetivo tamén, vale, que era precisamente facerse co control do yacemento de petróleo máis grande do mundo, vale? Por lo tanto, pois que non nos sorprenda que as súas intencións que provocara a guerra, que tomara a decisión de levar a cabo precisamente para distraer a atención. Da mesma forma que tomou a decisión de decir ou de desmantelar o Tribunal Penal Internacional, ou como se diga, a Corte Penal Internacional, e o mesmo pois co de meter a Infantino na ONU, vale? Porque obviamente o que quere é ter controlado absolutamente todo, e o que lle poña trabas polo camiño pois o quere desmantelar, vale? Porque eles son os malos e o bo é el, vale? Todo o que está el a facer está ben, independentemente de toda a violencia que este generando, vale? Por lo tanto, pois é unha persoa que, como xa dixemos, non está capacitada para exercer ese posto de traballo, ese posto de representación, e ese é o principal problema, vale? Vale, seguinte vídeo. The only thing I can't stand about America is all this food that has to go in the trash. ¿Ves toda esta comida? Pues es basura. Literalmente, porque en Estados Unidos hasta el 40% de toda la comida que se produce se tira directamente a la basura. Sí, has escuchado bien. Casi la mitad de la comida que se produce acaba en la basura sin alimentar a nadie. The amount of food waste in this country is incredible. Piénsalo bien. Para producir esa comida se necesitan gastar ingentes recursos como agua o combustibles fósiles. Se genera un enorme daño a los animales que son torturados toda su vida para incluirlos en nuestra cadena alimentaria. Se producen enormes cantidades de gases de efecto invernadero y se necesitan tierras que se dedican a monocultivos y acaban con la vida silvestre. Y todo para que finalmente hasta el 40% acabe en la basura, cuando 1 de cada 7 estadounidenses sufre inseguridad alimentaria y las calles de cada ciudad están llenas de personas sin hogar. Sí, en Estados Unidos hay más de 35 millones de personas pasando hambre al mismo tiempo que se tiran a la basura 2.500 millones de toneladas de comida al año. Instead of throwing all of this shit into the trash, why not let us take this shit home or actually donate this shit to the homeless? ¿A qué se debe esta locura? Es sencillo, el mercado alimentario no responde a la necesidad de alimentar a la población.
sino que es un bien de mercado cuya finalidad es generar beneficio a las grandes empresas del sector. Y por eso, alrededor del 40% de los alimentos son desechados, para no abaratar los precios y que no supere la demanda. Es el mercado, amigo. Y por eso en los colegios comen basura plástica ultraprocesada en lugar de alimentos reales. Esto que ves es el menú de una escuela bajo el National School Lunch Program. Sí, los padres estadounidenses pagan por alimentar a sus hijos con plásticos, mientras su gobierno gasta miles de millones por semana en bombardear a medio mundo. La moraleja es bien sencilla. Bajo el capitalismo, la alimentación no es un derecho básico, es un negocio. Y por eso el hambre, la desigualdad o la crisis climática no son un error del sistema, sino el motor de la especulación y las ganancias capitalistas. Sí, va siendo hora de repensar el sistema. Bueno, unha realidade, vale? Cando falábamos de traballar a pérdidas, vale? Co alimentación nos referíamos precisamente a isto, vale? Nos propios precios dos produtos xa vai incluído pois esa pérdida que ti tiras, vale? Creo que a Unión Europea, de todas formas, creo que legislou, vale? Para cambiar este modelo de fabricación alimentaria, pero de todas formas segue habendo unha superproducción, vale? De comida que acaba tirándose, vale? En vez de alimentar, mentras pois alguén... Este é principalmente unha das cousas, vale? Como podemos ver tanto nas redes sociales, como podemos ver pois en moitísimos sitios, no norte global, pois se despilfarran moitísimos recursos que obviamente son impensables desperdiciar ese tipo de recursos así, pois en certas partes do planeta, vale? Precisamente para crear un contido, o sea, non é a salvajada de producir pois toda esta comida para tirala directamente, pero de todas formas seguimos pois esta irresponsabilidade por parte desta sociedade de por unha serie de contidos que queremos crear na rede, pois ao final o que acabamos facendo despilfarrar esta serie de alimentos, vale? Esta serie de... E despois, pois, son os que nos fan a nos responsables, pois, esta xente, ao final, son os que nos fan a nos responsables, pois, de facer un consumo responsable, de non contaminar tanto nós, cando eles son os que máis contaminan, contra eles son os que máis teñen consumos que non son consumos responsables para nada, pero ao final son as consecuencias do propio capitalismo, vale? E despois os malos son os comunistas. Os lumes de Madrid e Ávila suman casi 60.000 evacuados e confinados mentras se intentan evitar a súa unión. De casa a un polideportivo, expulsados polo lume da aldea en Fresno. Non he dormido nin un minuto. A expansión do incendio que ha obligado a activar a emerxencia nacional en Madrid e Ávila. De miserable a mamarracha, a xestión dos incendios provoca unha nova bronca política entre o PP e o goberno. A Garda Civil detén a unha persoa e investiga a outra como autoras do incendio en Ávila por imprudencia con maquinaria. Bueno, pois esta é a realidade nacional, vale? Isto sí que, bueno, Pero por qué? Porque nos afecta directamente, vale? Pero se fosen un ou dous incendios, pois obviamente non coparían tantas portadas. Cal é a realidade? Vamos a empezar a exixir unha serie de plans de feito ano pasado, cando foi de todo isto, non saír ao presidente do goberno dicindo acabamos de aprobar un plan para paliar os efeitos do cambio climático. O seguinte ano de todo eso, pois podemos ver cales son os resultados de todos esos cartos que se invertiron en todo eso que él dicía, vale? Pois ao final, titulares para que parezca que se fai, pero a realidade é que o día a día dunha persoa, vale? Que ten que vivir a súa vida, etcétera, etcétera, tranquila, normal, de clase obreira, de clase sen ser, vale? Sen querer ser un multimillonario, pois obviamente podemos ver que as cousas cada vez están máis caras, o salario cada vez chega menos, vale? Non hai, vale, por parte do goberno ningunha actitud de cara a axudar, vale, a que obviamente o salario pois rinda máis, vale, ou se suba o salario. Por tanto, seguirán sempre intentando demostrar, pois, intentando vender esa política de ser lobos con pel de cordeiro, cando obviamente eles non poden evitar pois ser lobos, vale, porque son lobos. Por lo tanto, vai chegar un momento no que lles exixas algo e non se van a comportar como ovellas porque non o son, vale, simplemente pois son lobos. Namas Fari suspende a súa folga de fame tras 47 días ao abrirse un diálogo sobre as súas... O intergrupo do Parlamento Vasco reclama medidas urxentes para proteger a Namas Fari. Namas Fari non está solo, os rostros da represión contra os presos de Sahara. A nacionalidade saharaui avanza, pero a deuda
de España segue a ver. A República Saharaui participa na cumbre africana de saúde celebrada en Ghana. Pois como actualidade, vale, do Sáhara. O preso civil saharaui Namar Fari suspende a súa folga de fame tras 47 días tras lograr un canal de diálogo. O Parlamento Vasco expresa a súa profunda preocupación polo estado de saúde do preso saharaui político en Namar, bueno, creo que é o mesmo, vale. E nada, esta é a actualidade, vale, do Sáhara Occidental. Vamos con Gaza. Os mártires, destrucción nunha plaza residencial en Bureid, 10 feridos ao bombardear unha tenda de campaña que alberga as persoas desplazadas. Onte, os ataques con avións non tripulados e os bombardeos de artillería continuaron en grandes áreas da Franja de Gaza, o que resultou en 2 mártires, un neno e varios feridos. Os avións de combate israelíes destruíron varias casas no campamento de Al-Bureid, no centro da Franja de Gaza, e docenas de outras casas resultaron dañadas debido a 3 incursións consecutivas de avións de combate dirixidas a unha plaza residencial pouco despois de que os residentes foron advertidos da evacuación. Miles de colonos asaltan Al-Aqsa. A policía de ocupación cerrou a mezquita Al-Aqsa casi por completo os fieis onte, nun momento en que facilitou o asalto de máis de 4.000 colonos que violaron a súa santidade. Itamar Ben-Gvir, o ministro de Seguridade Nacional, extremista de Israel, levou a miles de colonos aos patios da mezquita de Jerusalén para conmemorar un día de ayuno judío con motivo do recordo da destrucción do monte do templo. Según o calendario xudío, imaxes de vídeo mostraron a Ben-Gvir nos patios da mezquita de Al-Aqsa acompañados por centos de fieles xudíos, incluídos os colonos que han estado facendo cola nas primeiras horas da mañán para ingresar. Moitos xudíos oraron dentro dos patios do monte do templo. Un vídeo tomado de dentro do santuario publicou o seu canal de Telegram. E Ben-Gvir dixo: mira o que está sucedendo aquí, os xudíos oran e senten que son os doños da verdade. 3 mártires cerca de Jenin en Beit Furik e a ocupación acusan a cidade de queimar as súas cosas. As cámaras de vigilancia documentan a queima de colonos na terra de Beit Furik. Advertencias de novas ameazas israelíes para cortar lazos con bancos palestinos. 20 mártires a máis de colonos este ano. Norte de Gaza, expansión da línea amarilla privada aos agricultores de acceso a terra, especialmente con súas armas, venganza contra eles, como celebraron as plataformas de redes sociais o Martiri Forum Ramadán. Ocupación irrumpindo no hospital especializado de Naplusa despois da masacre de Tal Tam. 7 lesións, algunhas delas graves durante un ataque de colonos contra 2 ramas da queima de casa. Al-Aqsa ten homes que o protexen e a escalada da ocupación solo traerá os problemas. Fundación Internacional de Jerusalén, o asalto masivo a Al-Aqsa e o ataque máis grave contra a mezquita dende 1966. Bueno, pois vemos que non teñen límites, vale? Que están facendo que lles dá a gana. E de feito, pois agora hasta o punto de tomar a mezquita, vale? Ao final a religión sempre como motor impulsado. Unha das reflexións, vale, que máis importante me parecen é darnos conta de como a religión, vale, que é algo imposto, é algo que nos din que temos que creer e punto, e patatín patatán, vale, prácticamente que non se demostra, pois ao final consiguen ter todo ese apoio, vale? Xa non é solo todo ese apoio, senón que podemos ver como a gran maioría das sociedades que máis arraigadas están as religións, pois son as que máis arraigadas, máis atrasadas están, pois en cultura, en educación, etcétera, etcétera, vale? E todo precisamente porque estas normas impostas, vale, impiden moitas veces a liberdade de pensamento, vale? En certas ramas se impoñen un pensamento, unha forma de actuar ante certas cosas. Por lo tanto, o que acaba facendo, pois é generar incultura, vale? Por suposto, pois violencia. Hai máis casos de sarampión en Estados Unidos este ano que en todo 2025. 2026 convertiuse no peor ano de Estados Unidos pro sarampión dende de 1990. Trump di que os Estados Unidos investigarán as prácticas comerciais da Unión Europea por multas pouco éticas a Google e Apple. Bueno, pois investiguen o que queiran, vale? O único que lles importa pois é ter o control de todo, todo aquilo que se saia do que eles din, pois está mal. Por lo tanto, pois sinceramente a Unión Europea en certos aspectos de controlar emisións e todo isto, pois dalle 1000 voltas, vale, os Estados Unidos, e obviamente pois por eso chocan, vale, neste ano. Irán desmentiu haber rechazado un alto volume proposto por Estados Unidos. A Agencia Federal busca entrevistar a inmigrantes afganos e alarmar a grupos de refugiados.
Se está desarrollando unha revolución, os votantes de todo o mundo están furiosos. Nvidia e Microsoft opinan sobre o debate sobre a IA de código aberto. Un oficial de ICE vinculado ao tiroteo en Maine se considerou non creíble na corte do ano pasado. Pois hasta aquí, vale? Hasta aquí as noticias do mañán máis, vale? Que pasedes unha... Bueno, como conclusión final, facemos unha conclusión final, vale? A conclusión final ven sendo a de sempre, vale? A de darnos conta de que a violencia cultural masculina forma parte, vale? Convive con nós e o que hai que facer é eliminala, vale? Non fomentala, non reírlle as gracias, senón, pois obviamente legislar contra todo eso, vale? Educar en torno, vale? Se trata de eso, vale? De que todos poñamos o noso graniño de arena e aceptemos pois que convive con nós e que o que hai que facer é por parte dos homes cambiar certos hábitos, vale? Que xeneran violencia contra as mulleres, porque son as mulleres, o sea, os homes os que xeneran violencia contra as mulleres e non os homes, vale? O sea, non as mulleres, perdón. Son os homes e non as mulleres os que xeneran violencia, vale? Polo tanto, son eles os que teñen que cambiar, porque non son as mulleres as que están matando os homes e, polo tanto, aí hai que empezar a actuar, vale? Hai que empezar a actuar, pero dende todos os ámbitos, porque, ao final, a xustiza é o que ten que protexer as víctimas, vale? E nada, mañán máis, vale? Que pasedes unha boa noite.